O xulgado de Arzúa vén de citar para o próximo día 4 de maio a 5 membros do goberno melidense para que declaren con motivo da denuncia presentada polo Partido Popular fai un ano a respecto da obra da depuradora do Parque Empresarial de Melide. Lembremos que se certificara a finalización de obra desta depuradora cando nin siquera habías comenzado a súa construcción. O goberno local de Melide manifesta estar moi tranquilo neste asunto, pois din que sempre actuaron en beneficio do interese xeral e manifestan o seu convencemento de que a xuíza de Arzúa, encargada do caso, poñerá a cada un no lugar que lle corresponde. Seguen a decir, dende o goberno local, que a súa única preocupación en relación a este caso segue a ser a falta de depuradora no Parque Empresarial de Melide, algo que xa tiña que existir dende hai casi 20 anos e que non é unha realidade, din, por culpa do Partido Popular de Melide, máis preocupado por recuperar a alcaldía de Melide a calquera prezo que tentar solucionar os problemas dos melidenses. O goberno local afirma que o Partido Popular de Melide non só se esqueceu durante 14 anos de dotar ao Parque Empresarial de Melide de unha depuradora, sino que impediu que este a día de hoxe funcionando cos graves problemas e os riscos que isto supón para as empresas instaladas no polígono. Rematan dicindo dentro das filas gubernamentales melidenses que non se pagou con fondos públicos a ningunha empresa nin persoa en relación á depuradora. Nin o Concello de Melide, nin ningunha entidade ou persoa se apropiou de fondos públicos en relación a esta actuación. E que o goberno municipal actuou sempre de conformidade co indicado dende a Consellería de Industria, seguindo as súas instruccións e procedendo, en todo momento, a cumplir co acordado por parte de dita Consellería.